Okay. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitísimas gracias por acompañarnos nesta conferencia de prensa onde vamos dar conta dos asuntos aprobados nesta Xunta de Goberno na que demos luz verde a máis de 1,5 millóns de euros para a modernización dos concellos, a mellora das estradas provinciais, o deporte e o turismo. O detalle, hoxe aprobamos a concesión das axudas da segunda convocatoria para financiar bens e servicios en eventos deportivos na provincia por valor de 100.000 euros. Aprobamos o convenio de colaboración cos concellos de menos de 50.000 habitantes para a xestión do servizo do Padrón Municipal de Habitantes por 400.000 euros, o expediente para contratar a obra de reposición no firme na estrada provincial EP 7001 a estrada Forcarei por valor de máis de 1 millón de euros. Tamén avanzamos no servizo de implantación e posta en marcha dunha plataforma de visitas virtuais para o Castelo de Soutomaior, na que estamos a investir máis de 61.000 euros, e impulsamos a creación do produto turístico Baixo o Ceo das Rías Baixas, deseñado con motivo dos 3 eclipses que se van a poder observar nesta provincia este ano, no 2026, pero tamén no 2027 e 2028. E, ademais, quero aproveitar esta conferencia de prensa para anunciar que o próximo luns publicaremos as bases das axudas para os concellos de menos de 20.000 habitantes e as entidades sen ánimo de lucro para o fomento da igualdade, dotado con medio millón de euros. E tamén quero informar da publicación, que foi hoxe, das bases para cubrir as prazas vacantes no Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento. E comezamos a facémolo con un tema estrela, o deporte, porque hoxe aprobamos conceder 100.000 euros a 118 entidades da provincia para financiar bens e servizos en campeonatos e eventos deportivos. Como xa sabedes, que vos trasladei en conferencias de prensa que tivemos aquí con anterioridade, tivemos que sacar unha segunda convocatoria, debido a que o éxito desa primeira provocou que esgotara o crédito para o que destináramos 120.000 euros e do que se beneficiaron 148 entidades. Pois ben, agora, esta segunda convocatoria, como vos dixen, dotada de 100.000 euros, vai a beneficiar a 118 entidades. Isto lle vai a permitir recibir ata un máximo de 1.000 euros para adquirir medallas, trofeos, camisetas ou material promocional para campeonatos ou eventos deportivos desenvolvidos na provincia, ou mesmo para contratar servizos como asistencia sanitaria, montaxe, cronometraxe, seguridade ou arbitraxe para o seu desenvolvemento. Sempre o digo, isto é un goberno de feitos. Queremos que Pontevedra sexa a provincia do deporte e avanzamos día a día, semana a semana, para que este desexo sexa unha realidade. E, de feito, onte presentábamos a campaña de promoción turística do destino Rías Baixas para o ano 2026, que xira alrededor do deporte, baixo o lema Rías Baixas, a túa meta, o teu destino. E agora imos ca modernización dos concellos, porque hoxe aprobamos o convenio marco de colaboración cos concellos de menos de 50.000 habitantes para o servizo de implantación, uso e soporte do Padrón Municipal de Habitantes por valor de 400.000 euros. É un convenio que terá unha duración máxima de 5 anos, que está aberto aos concellos que o soliciten e que pretende regular a colaboración cos municipios para a posta en marcha dunha solución que, entre outras actuacións, prevé a instalación e xestión de autorizacións, a integración coa plataforma da Administración Electrónica Municipal para facilitar os trámites municipais, o que conleva unha reducción dos tempos de espera, ou a integración do co INE para o intercambio automático e seguro de datos. E seguimos falando de modernización dos concellos, pero neste caso na mellora de estradas provinciais ao seu paso
polo Concello da Estrada, porque hoxe aprobamos o expediente de contratación da obra de reposición do firme da Estrada Provincial EP 7001 a Estrada Forcarei, cun investimento de máis de 1 millón de euros. Trátase dunha actuación que abrangue un treito de 12 kilómetros de distancia, donde se vai a repor o firme en 8.500 metros lineais de calzada, noutros treitos, realizarase un tratamento superficial para conseguir unha mellora da adherencia, da comodidade da rodadura e da uniformidade do firme e, finalmente, completarase a actuación ca mellora da reposición da señalización horizontal. E seguimos falando de modernización. Neste caso, aplicada ao turismo, porque hoxe quero aproveitar para dar conta da posta en marcha dunha plataforma de visitas virtuais ao Castelo de Soutomaior e á súa Ruta das Camelias, nas que estamos a investir máis de 61.000 euros. Estes traballos contan cunha xunta de fondos europeos e que consisten principalmente en dúas fases. A primeira, a implantación da visita virtual libre e a realización dun tour de benvida, e a segunda, da implantación da visita guiada automática da Ruta das Camelias. E neste momento estamos traballando na primeira fase. Temos xa realizado un estudo para o deseño do que é o percorrido e da digitalización dos espazos que formarán parte da visita virtual e tamén estamos realizando o contido das visitas e do tour de benvida. E de cara á fase 2, que estará centrada nas camelias, imos aproveitar esta época de floración das camelias para avanzar na digitalización dos recursos e na realización dos contidos que formarán parte da visita guiada. Trátase, en liñas xerais, dunha nova forma de coñecer o Castelo de Soutomaior, de xeito único e accesible, atraendo a un público máis amplo, pero tamén servindo como introdución ou preparación dunha visita presencial. E sen deixar de falar de turismo, imos a falar agora dunha cuestión que converte a esta Diputación en pioneira. E falo da creación do produto turístico baixo o ceo das Rías Baixas, que temos deseñado con motivos dos 3 eclipses solares que van a acontecer nesta provincia este ano, no 2026, no 2027 e 2028. E digo que somos pioneiros porque moitos está a falar do eclipse e de que Pontevedra está nunha situación privilexiada, considerado como o mellor lugar do mundo, se cabe, para observar este fenómeno, pero ata agora non se ten dado ningún paso para crear un produto concreto para o posicionamento no mundo, ata de agora. Porque aquí estamos nós, con este proxecto, baixo o ceo das Rías Baixas, un produto turístico experiencial e divulgativo co que imos situar a provincia como destino de referencia en astroturismo. Porque, lonxe de concebir estes eclipses do ano 26, 27 e 28 como accións puntuais, imos dar un pulo. E imos dar un pulo apostando por esta forma de facer turismo cunha proposta estructurada para converter o ceo das Rías Baixas nun produto turístico estable. E como imos facer? Imos a crear unha rede provincial de puntos de observación de eclipses solares, identificados en todos os concellos da provincia, no 61, a través de quedadas de observación dos eclipses nestes puntos de observación. Serán experiencias compartidas, divulgativas, accesibles e non especializada, onde se vai a fomentar a asistencia da veciñanza de todos estes concellos, pero tamén de visitantes. E para que sexa totalmente seguro, imos entregar un kit de observación do eclipse, que consistirá en gafas homologadas e material divulgativo que se distribuirá a través da rede Info Rías Baixas. E, ademais, impulsaremos unha campaña de promoción conxunta que vai a ser coordinada desde Turismo Rías Baixas co obxectivo de divulgar tanto o acontecemento como os puntos de observación en cada un dos 61 concellos da provincia. E todo elo, como non podía ser de outro xeito, convertendo os concellos en verdadeiros
protagonistas e axentes activos deste produto, porque eles van a ser o que nos van a identificar os puntos idóneos para a observación dos eclises e que formarán parte desa rede provincial. E xa digo, eles van a ser os protagonistas desta iniciativa pioneira. En definitiva, Baixo o Ceo das Rías Baixas é un produto turístico que está aliñado ca estrategia Rías Baixas 61, elaborada por este actual goberno, un produto sostible e que contribúe á diversificación da oferta coa participación dos concellos. Así que, unha vez máis, a Diputación á vanguarda, pioneira no deseño de estrategias de produtos, de accións para que esta provincia siga indo a máis. E xa fora do que é orde do día, como vos comentaba, dous asuntos. O primeiro deles que quero aproveitar para anunciar que este luns imos publicar as bases das axudas dirixidas aos concellos de menos de 20.000 habitantes e ás entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro para o fomento da igualdade. Unhas axudas que inicialmente están dotadas con 460.000 euros e que aproveito para anunciar que imos incrementar ata o $500.000 de euros. En liñas xerais, 260.000 euros, que son para os concellos de menos de 20.000 habitantes, para mellorar a atención integral das vítimas de violencia machista e aos seus fillos e fillas, así como para axudar as mulleres vulnerables e a mellorar a súa formación e orientación. E, por outra banda, 240.000. 200 iniciais, máis 40.000 máis que imos aprobar próximamente, para as entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro, para que poidan poñer programas de sensibilización, formación e prevención da violencia de xénero. Así que, a partir da próxima semana, poñemos a disposición tanto de concellos como de entidades este $500.000 de euros que avala unha vez máis o compromiso deste goberno coa igualdade e coa loita contra a violencia machista. E quero rematar cunha cuestión de vital importancia para este goberno. Falo da publicación, hoxe mesmo, da convocatoria e base dos procesos selectivos para o Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. Como saben, ofertamos un total de 21 prazas. 17 prazas de bombeiros de persoal laboral fixo, un C2, e 2 xefes de parque, un C1. E unha praza de técnico de relacións laborais como persoal laboral fixo A1 e un administrativo, un C1. As bases e os criterios asinei nos onte, como anticipei o venres pasado, e hoxe saen publicados no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra. A partir de agora, ábrese un prazo de 20 días naturais para presentarse á convocatoria. Tras ese prazo, ábrese outro mes, un mes, para ditar unha resolución provisional sobre os admitidos e excluídos, e a continuación, ábrese un período de 10 días para que as persoas excluídas podan emendar os erros. E, finalmente, publicarase a lista definitiva de admitidos e, ao mesmo tempo, xa as datas do primeiro exame. Así que seguimos cumprindo co Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. E nestes 2 anos fomos quen? De aprobar o primeiro convenio colectivo para mellorar as condicións laborais do persoal traballador. Tamén impulsamos a primeira relación de postos de traballo do Consorcio. E agora xa estamos publicando a convocatoria e as bases para contratar a 21 persoas. E isto é o que podemos lograr dentro dun marco de diálogo sereno, honesto e estable, polo que aproveito para desexar que, malia as discrepancias lexítimas que podemos ter todas as partes, facer un chamamento a manter a canle do entendemento, porque é o mellor para todos e demostrado queda que é o que dá resultados. Eu, pola miña parte, era o que tiña a ben trasladarvos, e se tedes algunha pregunta, pois, gustosamente, trato de respondérvola. Isto foi un acordo que chegamos cos
cos sindicatos de que sería dimensionar o parque para dar a cobertura ás necesidades actuais, sempre e cando todos os efectivos estén en servizo e incluso contemplando situacións lóxicas de baixas ou indisposicións. Bueno, moitas grazas, chicos.